Pollo Artai! Ola, son Ángeles Torres Perón, presidenta do Club Balonmán Pollo Artai. É un prazer para o noso club, en especial para min, haber sido seleccionados por parte de FEMUPO para recibir este recoñecemento por a nosa labor, en especial polo seu esforzo e o impacto das mulleres que temos no deporte, en especial o noso deporte, o balonmán. Ola, chamame Aroa Vieites Fernández, son xogadora do balonmano Pollo Artai. Se pudiese facer un cambio para mellorar a situación das mulleres no balonmano femenino, pediría maior visibilidade, xa que considero que a cobertura mediática que recibe o balonmano masculino é moito maior, o que se traduce en máis patrocinadores, máis público e mellores condicións económicas, polo que o meu desexo sería que a visibilidade fose a mesma. Boas tardes, chamame Lara Castro, son xogadora do balonmán Pollo Artai. Considero que iniciativas como os premios FEMUPO son un claro exemplo de visibilizar tanto os talentos e os esforzos das mulleres na sociedade en diferentes ámbitos. Tamén enfocan os seus logros que sirven como exemplo para as xeracións futuras e poder así romper barreras do papel da muller na sociedade. Sinto que é un premio a nivel individual como a nivel colectivo. A nivel individual a nós como xogadoras, xa que recibimos un premio polo deporte da figura da muller neste ámbito, e a nivel colectivo para que se siga traballando e loitando pola figura da muller na sociedade e se rompan esas barreras cos homes. Ola, son Candela Casal, xogadora do balonmán Pollo Artai. E gustaríame que lembrasen de min como xogadora deste equipo, sobre todo as miñas ganas e a miña actitude, que sempre dou o 100% en todos os partidos, vaya mal ou vaya ben, e sobre todo que as miñas compañeiras lembren que sempre van ter aquí a unha amiga que as apoie en todo momento, esten ben ou esten mal. Ola, son María Len Soliño, xogadora do balonmán Pollo Artai. As novas xeracións daríalles o consello de que se se queren adicar a este deporte, sobre todo o máis importante é ter un compromiso co equipo, que non somos unha persona individual, que hai máis xente detrás do proxecto e que nunca hai que deixalo de lado, e que é superimportante saber compaxinar tanto estudios, vida personal e mailo deporte, e que sempre vayan da man, que nunca sexa unha excusa non vir a entrenar porque teño compromisos, que ao principio de temporada, cando firmas que sí estás no equipo, é o máis importante chegar hasta o final e todas xuntas sempre.